nos montes de Pontevedra, leva para os que están longe, arumes da nosa terra, arumes da nosa terra, ai arelo, ai helado. Somos do Lete da gaita, moito me gusta meniña, moito me encanta. Somos do Lete de Pontevedra, vente comigo meniña, vente pra ela. A idea principal é que o público sexa o real protagonista. A música tradicional move dende os máis pequenos ata os máis maiores e iso é precioso, ver cantando todos a coro coas plazas cheas de xente. Este evento significa algo moi especial porque o que se sinte, o que sentimos nós e o que sinte a xente a participar con nós é algo que solo se pode explicar si estás. O cantar en grupo é algo especial. O millor pois, é ver a xente coa ilusión que ten de salir, de que chegue o día a cantar, que solamente hai que ter a alegría, olvidarse dos problemas un pouco e nada, pasear e sonreír. Pois eu levo vindo desde que empezaron, e ti tamén. Igual, sí. Pero hai que adaptarse. Eu na casa sí que canto. Son unhas cancións que dan moitísima alegría, son da nosa terra, eu son bastante cantareira e a verdade é que sempre me gustou moito seguirlos. Ese de Maravallada sempre chega. Non se trata de saber cantar, trátase de cantar con ganas, nesta ocasión pois sentadas, cada un na súa cadeira, pero mantemos o espírito de que queremos que se manteña a nosa cultura tradicional, que se manteña cantar xuntas de forma colectiva como unha forma tamén de relación social e de manter vínculos afectivos necesarios e imprescindibles na sociedade e moito máis no momento que estamos vivindo agora. Ai, sí, sí. Samaches me trubis que ai, sí, sí, ai, no, no. Erba que ogando non come, ai, sí, sí. Mais vale ser trubis que ai, sí, sí, ai, no, no. Que muller de ruin come, ai, sí, sí. Xa me dixo teu pai que te saque a bailar, que no medio do baile que te deixe quedar, que te deixe quedar. Sí, sí, ay, no, no, ya me dijo teu pai que te saque a bailar. O noso reto é seguir colaborando para manter unha cultura viva, creativa e que sexa pois unha representación de toda a fortaleza cultural que ten o noso país. Ya me dixo teu pai que te saque a bailar, que no medio do baile que... Poder compartir as mesmas pezas entre todos e todas é o máis fascinante e a mellor maxia que pode haber dentro do mundo da música.